non é un problema só europeo, non? De feito, se nos vamos precisamente os ataques que fixo Daesh, o Estado Islámico, vemos que hai moitos destes atentados que tiveron lugar en Yemen, en Siria, en moitos países árabes, cuxas víctimas profesan o Islam, non? Entón, eu ese choque de cultura sí que non o introduciría, porque tamén é unha maneira de estigmatizar a comunidade árabe, e precisamente o que se necesita nestes momentos é que esa comunidade colabore, non? A hora de recabar información, pero con independencia. O dato objetivo é que se fai en nome de Alá. Agora que sexa o Alá dos outros non quere decir que non se faga en nome de Alá. Que é un aspecto moi interesante tamén do debate que se está a producir, efectivamente. Sí, pero con independencia disso, eu penso que a gran dificultade que teñen os corpos de seguridade e os servicios de inteligencia é que estamos diante dun terrorismo onde a persoa que vai a facer o acto se inmola, non? Entón, facer de alguna maneira ese tipo de seguimento é moito máis complexo que noutros casos, máis que mellorar a coordinación, que evidentemente no que sexa posible obviamente necesario. Eu penso que tamén o comunicado que comentaba, que dicía Turquía en relación a este terrorista, ten que ver tamén con unha práctica de Turquía que é bastante laxa, por exemplo, a hora de controlar precisamente a financiación, non? Sábese que pola frontera turca entra moitísimo petróleo que despois recaba nas arcas do Estado Islámico. Arabia Saudí tamén ten unha política moi complicada, non tanto o goberno, sino determinados jeques, pero aí tampouco fan control a hora de ver esa financiación, e logo despois existe outra que ten que ver precisamente cos secuestros, non? Que esa máis difícil de controlar, pero as dúas primeiras sí que son máis doadas. Moitas contradicións, non? Sobre o choque de culturas inevitable, non? Quero dicir, esa diferencia entre chiíes e sunís existe, pero penso que non reflexa ou que non é o elemento que no que se ve este conflicto, non? Por exemplo, a visión que ten do Islam, o Estado Islámico, ten moito que ver ca que ten Arabia Saudí, non? Quero dicir, cando en Irán estamos diante de outro tipo de sociedade. Eu penso que o elemento clave que define sobre todo as posicións occidentais ten que ver máis cun cerco a Rusia, que xa se viu en Ucrania, e entón, nese sentido, Al-Assad era un aliado de Rusia e había que combatilo, incluso había que combatilo armando a este tipo de milicias, e penso que nese sentido a clave está tamén en descompensar ou de alguma maneira quitar presión sobre os estados árabes, non? De feito, están aparecendo moitos estados confesionais onde antes había estados laicos, estados que eran moitísimo menos agresivos, e precisamente eses estados confesionais apareceron despois dos diferentes bombardeos. Quero dicir, eu penso que aí sí que sería posible, ou sí que sería viable unha intervención terrestre, pero os bombardeos o único que fan é agravar precisamente ese conflicto nun marco de guerra civil en Siria, onde precisamente os islamistas radicais están sendo de alguma maneira alentados por Arabia Saudí precisamente para crearle un problema a Al-Assad. Máis que un pacto, eu penso que o que hai que poñer en riba son medidas concretas, non? Dicir, este goberno e os gobernos anteriores, por exemplo, venderon armas a Arabia Saudí. Penso que ese tipo de medidas son as que non se poden facer, non? Por unha banda, hoxe temos as víctimas en Bruxelas, pero antonte, fai poucos días falábamos dos refuxiados en Libia, en Siria ou en Irak, que son precisamente a outra cara da moeda precisamente da acción do Daesh e do Estado Islámico. Entón eu penso que sobre iso é sobre o que hai que dialogar e sobre todo poñer medidas concretas que poidan solucionar esta situación.